Estes son os dous cadros que o Museo de Pontevedra acaba de atopar entre os seus fondos e que foron expoliados en Polonia durante a ocupación nazi da Segunda Guerra Mundial. Un díptico formado por unha dolorosa e un ecceomo, atribuído ao pintor holandés Dierik Bouts e que pertencía á colección da familia Czartoryski. O díptico está atribuído ao pintor holandés Dierik Bouts, aproximadamente entre 1420 e 1475, que foi o principal representante da Escola de Lovaina. En él se aprecian as influencias de artistas importantes da época como Van Eyck ou Van der Weyden. As hieráticas figuras devocionais representan a dolorosa coas mans en oración e ao Cristo coroado de espinas coas mans entrelazadas. As alertas sobre a rise destes cadros surdiron o pasado mes de marzo, despois de que o museo recibise unha chamada do Ministerio de Cultura polaco. As dúas obras chegaron á institución pontevedresa coa colección de José Fernández López e, ao parecer, foron adquiridos en galerías especializadas de Madrid ou Barcelona a mediados dos anos 70. Descoñecemos onde e en que momento foron adquiridas por Fernández López, pero todo parece indicar que foi do telo feito nun dos establecementos da familia Maragall, a Sala Parés de Barcelona ou a Galería El Cisne de Madrid, das que era cliente habitual. Aínda que os responsables do museo non teñen dúbidas de que estes son os dous cadros que reclamou o Ministerio de Cultura polaco, a institución pontevedresa está á espera do informe pericial. Unha vez se confirma a súa orixe, o museo procederá á súa devolución. Enténdese que, de confirmarse definitivamente estas sospeitas, o procedente é a devolución das obras. Non só porque é o correcto, senón porque tamén España é signataria de varios acordos internacionais relativos á restitución de bens culturais expoliados durante a Segunda Guerra Mundial. Pero antes de devolver estes cadros, o museo quere expoñelos ao público no mes de xaneiro. A nosa intención é que a volta do Nadal poidamos facer unha pequena exposición na que se poidan ver as táboas, quizáis por última vez, e explicar o problema da destrucción e o expolio do patrimonio cultural durante os conflitos bélicos. E logo, se todo se confirma, devolver as obras aos seus lexítimos propietarios.